Bos días, gracias por vir. Hoxe, o 30 de xullo, conmemoramos un ano máis o Día Internacional contra a Trata de Persoas, un dos delitos máis aberrantes contra o ser humano, con numerosos propósitos, entre os que destacan a explotación sexual como principal fin. No mundo, máis de 40 millóns de persoas son vítimas de explotación sexual, das cales o 72% son mulleres e nenas, que proceden dos grupos máis vulnerables da sociedade, especialmente mulleres migrantes en situación administrativa irregular. Por exemplo, en Galicia, dos casos detectados representan o 90% das mulleres. Segundo os últimos datos do Informe Global de Trata de Persoas da ONU, existen 25.000 casos de media detectados nos 97 países que participaron neste estudio. Esta cifra pon de relevo que os datos que manexamos, que se manexan desde a ONU, é moi pequena porque só é o punto de iceberg do problema, porque só representa o 2,5% das mulleres en trata. Ainda que non se dispoñan de datos exactos polo propio entorno de delincuencia organizada no que se desenvolve a prostitución, España aparece como un dos principais destinos de mulleres e nenas víctimas de trata, cun moi preocupante incremento de homes prostituidores cada vez máis novos que se sitúa en torno aos 20 anos. A mercantilización de mulleres e nenas supón un lucrativo negocio que move no mundo ao redor de 180.000 millóns de dólares, representando o segundo posto no ranking de rentabilidade, reafirmando así que a desigualdade de xénero é un piar fundamental do sistema capitalista. E o proxenetismo constitúe o motor fundamental que fai posible e favorece e estimula a prostitución e o desenrolo de trata de mulleres e nenas. Converte a escravitude no recurso que utilizan mafias e proxenetas para abastecer o crecente mercado da prostitución. Os datos poden parecer lonxanos, pero hai unha realidade que debemos ter presente. O carón das nosas casas temos os clubes, sostidos por proxenetas e prostituidores. Temos en Galicia a maior causa xudicial contra o proxenetismo. En España, a maior causa en España, que é o caso Carioca en Lugo, na que a Fiscalía non contemplou delito na prostitución dunha menor porque falsificou o seu DNI con un bolígrafo Bic. Entre outros presuntos delitos como abusos sexuais, prostitución coactiva e lucrativa, trata de seres humanos con fins de explotación sexual e con débeda, omisión de deber de perseguir delitos, concertación de matrimonio de conveniencia, entre outros. Todo elo sostido por 370 testemunhas que non fan máis que poñer sobre a mesa que a prostitución vulnera os dereitos humanos, o dereito que temos as persoas de non ser abusadas nin utilizadas sexualmente, nin de forma gratuita, nin a cambio dunha compensación económica. Por todo elo, dende Esquerda Unida ratificamos o noso posicionamento a favor das teses abolicionistas defendidas polo movemento feminista, que sitúa a prostitución como unha forma de violencia machista extrema. Esquerda Unida reitera a súa exixencia de que gobernos e administracións asuman as súas responsabilidades e competencias para atallar esta lacra e teñan vontade política e ética para poñer os medios necesarios co obxecto de erradicar a explotación sexual e a trata de persoas das nosas vidas. Exiximos que a loita contra a trata de mulleres e menores con fin de explotación sexual debe ter un incremento de recursos destinado ao desmantelamento das redes e da industria da prostitución, que están cada vez máis presentes no noso país e que deben dirixirse a vítimas de trata, tráfico e prostitución, medidas específicas de integración e inserción laboral para as mulleres prostituídas, se así o decidisen. A penalización do proxenetismo, dos beneficiarios económicos de comercio do sexo en todas as súas variantes e modalidades, actuando en contra de aqueles que se lucran tanto directa como indirectamente coa prostitución allea. Informar, sensibilizar e concienciar a sociedade en xeral para que considere aos homes clientes prostituidores como corresponsables da persistencia da lacra de trata de mulleres e menores para a fin de explotación sexual. Rexeitamento de medidas meramente prohibicionistas, dirixidas á persecución e criminalización das vítimas,
as mulleres prostituídas sen intervir contra os agresores e proxenetas. E, por último, prohibición da publicidade relacionada coa prostitución, que deshumaniza e converte as mulleres en mercadorías, facilitando a proliferación de mafias e proxenetismo. Pois neste marco que nos trasladaba a compañeira de posicionamento orgánico de Esquerda Unida, que é un marco, ademais, antigo xa para a nosa organización, a prol da abolición e de denuncia desta situación, eu creo que no día de hoxe, precisamente no día contra a trata, é importante lembrar que a Xunta de Galicia está a ser cómplice da impunidade nos casos relacionados coa Carioca. Casos que, se non se actúa por parte das administracións públicas, tendo en conta que a Fiscalía está a traballar precisamente para arquivar os casos e deixar absolutamente nunha situación de vulnerabilidade a decenas de mulleres, pois finalmente non terán ningún tipo de penalización e, polo tanto, se estará participando dunha situación na que decenas de mulleres, insisto, están nunha situación de vulnerabilidade en casos terribles, incluindo a prostitución de menores, tal e como trasladaba a compañeira. Hai que lembrar que recentemente, a pasada semana, o Tribunal Supremo de España se pronunciaba en relación aos casos de prostitución en Vigo, na Coruña e en Córdoba, nunha causa que, como sabedes, foi xulgada e tratando a situación de prostitución e de trata destas mulleres como un delito que está ás portas das nosas vilas, tal e como explicaba a compañeira, e como a esclavitude do século XXI. Este foi o posicionamento do Tribunal Supremo e, polo tanto, do maior órgano judicial no noso país. Non entendemos como con este posicionamento e ante esta situación a Xunta de Galicia quen de mirar cara a outro lado. Queda moi ben anunciar despois as axudas públicas, 450.000 euros de axudas en 2019, anunciou a Xunta de Galicia para colectivos que traballan coas mulleres en situación de trata e prostitución, e despois, cando teñen que personarse para defender as menores, as mulleres violadas, as mulleres prostituídas e tratadas, mirar cara a outro lado e agardar, como están facendo, a que venza o prazo que a xuíza Pilar de Lara deu para solicitar que a Xunta, en base ao artigo 30 da Lei Galega 11/2007, se persone como acusación nesta causa, impedindo que, polo tanto, prescriban os presuntos delitos que son moi graves, como trasladaba a compañeira, entre eles abusos sexuais, prostitución coactiva e lucrativa, indución á prostitución de menores de idade, tráfico de influencias, trata de seres humanos con fins de explotación sexual, revelación de segredos, omisión do deber de perseguir delitos, concertación de matrimonios de conveniencia e un longo etcétera que, como sabedes, están publicados a través das diferentes providencias emitidas por parte da propia xuíza e que teñen diferentes pezas separadas, entre elas a que facía referencia a compañeira, a que ten que ver co Club Liverpool, con esa peza na que existía unha situación prostitucional de menores, unha trata bastante evidente, amenazas e coaccións, na que estaban, ademais, diversos membros dos corpos de seguridade implicados, igual que no resto de casos, como pode ser o Queens ou La Colina, e ante esa situación, ante a advertencia reiterada por parte da xuíza da necesidade de que as administracións públicas, tanto o Concello como a Xunta de Galicia, se personen para defender estas mulleres, a Xunta mira cara ao outro lado de maneira reiterada. Os colectivos que traballan coas mulleres en situación de prostitución e os colectivos feministas, fundamentalmente a Plataforma contra a Impunidade da Carioca, levan xa tempo recollendo sinaturas para exixirlle á Xunta que se persone. Hoxe, Esquerda Unida vai acudir, despois desta rolda de prensa, ao rexistro para dirixirse á Xunta e exixirlle que cumpra co seu deber de protección das mulleres. Porque senón, o que di ou afirmaba o señor Rueda fai menos dun ano dicindo, abogando por un pacto galego contra a violencia machista, é tan solo unha falacia, unha pantalla, porque a hora da verdade, esas mulleres absolutamente vulnerables quedan desprotegidas. Parecíanos que hoxe era o día axeitado para exixirlle a Xunta que cumplise con esa
demanda e, dende logo, con algo que para nós debera ser unha obligación e, sobre todo, máximo, insisto, cando se acaba de pronunciar o Tribunal Supremo insistindo na situación de prostitución das mulleres con esa condena en relación a eses casos que, ademais, nos tocaban en Galicia, que eran algúns en Vigo e na Coruña, que condenaron a cadea a 40 anos aos responsables desa organización da rede de trata. E, polo tanto, non entendemos como neste caso non só non se actúa, sino que, ademais, hai, dende logo, unha deixación absoluta de funcións, probablemente pola relación que estes casos teñen con representantes ou con membros das forzas e corpos de seguridade do Estado e, dende logo, coa relación que hai seguramente entre estes casos e outros casos de corrupción que están a ser estudiados por esta xuíza que, ademais, está sendo perseguida para apartala dos diferentes casos que está a levar. Polo tanto, o que queríamos trasladarvos hoxe é reiterar o posicionamento que esta organización ten, denunciar que a Xunta de Galicia é cómplice da situación de prostitución e de trata destas mulleres porque non actúa para defendelas e trasladar que imos exixirlo vía rexistro como organización que a Xunta se persone e defenda dunha vez os dereitos destas mulleres.